culpables da crisis financiera, dese timo, desa estafa, fixeron que a día de hoxe neste país haya 200.000 desempregados. Pois en vez de atender os desempregados, vostedes colleron o dinheiro do desemprego e utilizaron para salvar os mesmos que os botaron á rúa. Como se chama eso? Política criminal en términos sociais. Dende a indignación temos que decir que non se pode continuar culpando as víctimas da crisis, perseguíndoas, dicindo como onte o indecente señor Tellado dixo aquí que a responsabilidade do goberno era dar traballo a quen o busca, como se os desempregados non estuveran buscando traballo. É mentira o que dixo aquí o señor Tellado onte. Os desempregados buscan traballo, pero para cada oferta hai 200 persoas buscando ese posto de traballo. Que é o que persigue o Partido Popular? Exércitos de desempregados que tiren a baixa das dereitos laborais. Esa é a política do Partido Popular. E miren, esta mañán o señor Feijó enganaba unha vez máis a cidadanía. Enganaba, porque hai que decir a verdade, hai que contar como vostedes trocearon emprego. Non crearon emprego. O que vostedes fixeron foi trocear o emprego que existía e, polo tanto, solo en Galicia, no 2008, se traballaban 46,13 millóns de horas a semana. No 2015, 35.000 millóns de horas. ¿Sabes o que significa eso? Reducir unhas horas que se traballan neste país un 20,6%. Que é o mesmo que decir que vostedes expulsaron traballos completos por cantidad de 253.000 postos de traballo dende que volveron á Xunta de Galicia. Vostedes destrozan o emprego. O que fan é trocear ese emprego para decir que xeneran traballo. Despois computan aquelas persoas que traballan unha hora, que traballan dúas, que traballan unha semana cada 15 días como postos de traballo creado. Por lo tanto, o que hai que denunciar son as políticas que conlevan a pobreza da clase traballadora. Esas políticas que son defendidas e, sobre todo, son fomentadas por xente como a vostedes. Señor Fajardo, ten vostede unha chamada a orden. Rógolle que retire dúas cuestións que acaba vostede de decir aquí nesta tribuna. Vostede sabe perfectamente cales son. Me pode vostede escoitar. Son criminais sociais. Unha chamada a orden diferido. Ahora se me dirás por qué. Se escoita, lle podo explicar. Criminais sociais, o señor Tellado indecente. Pode vostede continuar, pero ten unha chamada a orden. Retiramos as ofensas que non consten. Cando un cualifica en términos políticos que a súa intervención é indecente e, polo tanto, deputado, é indecente, estamos falando en términos políticos. Que a súa vida personal ou que a persoa non me meto, me falo coas posicións políticas. Porque o señor Tellado onte aquí dixo que o obxectivo do Partido Popular era buscar de emprego aqueles que buscan emprego, deixando encima da mesa que os 200.000 desempregados que fan e que non queren buscar emprego. Cal é unha falsedade e unha criminalización da víctima que non se pode consentir. Porque eses 200.000 persoas que están no desemprego, das cales 115.000 non cobran un peso, todos os días se levantan para buscar traballo e para darlle comer aos seus fillos, namentras vostedes o que fan é utilizar as prestacións de desemprego que cobraban antes para darlas ás multinacionais bancarias. Esa é a realidade. O ano pasado, deixaron de gastar en este país 250 millóns de euros en prestación de desemprego. Como se chama eso? Criminal social. Para non ser un crimen social. 9.000 millóns de euros para salvar a banca, en cambio non hai diñeiro para salvar os nosos empregados. Nos estamos facendo cualificacións políticas. Se a presidenta lle molestan as cualificacións políticas, o sentimos. Pero que lle molesta a esta presidenta, a este parlamento e a este grupo mayoritario, é que nesta Cámara se digan as verdades. E se diga dunha vez por todas que o Partido Popular está legislando contra a maioría social, está atacando os traballadores deste país e está permitindo que aqueles que teñen grandes corporacións podan seguir facendo esclavismo da nosa clase obreira. Senón, como se entenden as portas xiratorias? Senón, como se entende que o señor Feijó este pensando deixar a política para irse a Inditex? Que casualidade. Que casualidade. Na política non existen casualidades. Existen favores que se devolven a aqueles que defenden as grandes corporacións en contra das pequenas e medianas empresas, dos autónomos e da clase obreira. Se quere tamén, retíreme eso. Porque neste Parlamento parece que se pode dicir solamente aquilo que quere a presidenta ou o presidente de turno. E nos con liberdade vimos a dicir aquí a denunciar a realidade. E a realidade é que neste país, a pesar da maquillaxe que se fai das estadísticas, onde se dice que o 51% dos empregados non recibe prestación, é falso. Non é o 51% dos empregados que non recibe prestación. 7 de cada 10 traballadores deste país non recibe ninguna prestación. 7 de cada 10 traballadores deste país que están en desemprego non recibe ninguna prestación. E esos son os datos da EPA. Son os datos da EPA. Porque vostedes o que fan é enganar cando dicen que é o 51%. E eu vou explicar por qué.
Ustedes contan como desempregados que reciben una prestación aquellos empleados que están afectados por un ERE y que, por tanto, cobran de su empresa y una parte del INEM, con lo cual engordan esa cifra. Contan también los trabajadores a tiempo parcial que siguen cobrando una parte de su desempleo. Compran los prejubilados y también aquellas personas desocupadas que lo que hicieron fue abandonar o desempleo o INEM, las listas de paro, porque allí no ocupaban alternativa, igual que no contan los que nunca tuvieron un trabajo antes. Por lo tanto, si depuramos esas cifras, la realidad es de que a las 10 trabajadores que hay en este país que están no paro, 7 no reciben un peso. ¿Cómo cualifica eso el Partido Popular? ¿Cómo cualifica eso cuando el Partido Popular es capaz de poner encima de la mesa rescates bancarios, rescates financieros, pero no rescata a las familias? ¿Cómo se puede explicar que esos trabajadores, por mor de una política económica y sobre todo de una reforma laboral que os fixo fue expulsar de sus empresas, o se, esos trabajadores tienen que acudir en muchos casos a los comedores sociales? Para nosotros eso es un modo de crimen económico, porque se fai cos resortes do Estado atacar a unha clase, en este caso a clase obreira. E non só o que decimos aquí nesta proposición é algo tan sencillo como o seguinte: ¿le parece razonable a este país que 7 de cada 10 trabajadores non reciba un peso? A nós non. E, por lo tanto, non estamos pedindo ninguna barbaridade, estamos dicindo que se recupere o nivel de gasto que existía antes, que se recuperen esos 250 millóns de euros que o ano pasado se destinaban a desemprego e que hoxe non se destinan, que se recuperen os niveis orzamentarios que había antes da crise para a creación de emprego, o 50% de reducción anual nos proxectos de emprego da Xunta de Galicia. E iso é o que estamos planteando, políticas concretas. ¿Para qué? Para defender a quen peor o está pasando, para defender as víctimas da crise, que en este caso son, digamos que, absolutamente culpabilizadas por un Partido Popular que desatende os seus intereses. E cando falemos de emprego, falemos de emprego, non falemos de mini empregos. Cando demos as cifras de horas traballadas e demostraremos como son esas 200.000 postos de traballo eliminados. Ou falemos dese tan cacareado plan por parte do Partido Popular de activación de emprego. Apenas un 25% das cifras que planteaban de recuperación. Planteaban máis de 100.000 persoas que podían acceder, apenas acceder un 24.000. Por tanto, a política en materia de emprego do Partido Popular é un fracaso. Pero non é un fracaso porque non sepan como facelo. É un fracaso porque é o seu objetivo. E nos reiteramos na nosa afirmación. O Partido Popular desexa estes niveis de desemprego, porque estes niveis de desemprego significan facilidades para as empresas. Significa que cando un traballador chega á porta dunha fábrica a pedir traballo, ten que aceptar casi calquera condición, que o que quere o Partido Popular. E é o que quería o seu ministro, aquilo de que máis vale un traballo de 50 euros que non un traballo. Vostedes lle chaman traballo o esclavismo, e por iso esperamos que teñan hoxe un mínimo de dignidade en términos políticos e apoyen esta iniciativa. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Grupo Parlamentario Mixto.